Moi boas, pendentes unha semana máis da vendima, iniciaremos hoxe o noso programa de Orixe e Calidade. Será nun minuto, cabeceira e comezamos. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón recomenda Electis, un fuxicida cun modo de acción único. Electis entra polas ceras das follas e acios protexendo dos ataques do mildeu. Electis entra por onde os demais non poden. E Arius, o antioidio froito da innovación. Arius forma unha atmósfera de vapor reabsorbente protexendo as follas e acios de maneira persistente. Electis e Arius, a tecnoloxía e a innovación posta ao servizo do viticultor. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Cobre Super Plus, o sulfato para o tratamento da viña despois da floración. Cobre Super Plus é o sulfato preventivo e curativo cunha eficacia demostrada a través do tempo. Cobre Super Plus, con magnesio, desenvolto especialmente en Galicia, leva moitos anos protexendo as nosas viñas. Cobre Super Plus, axeitado ás castas galegas. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As intensas chuvias destes días e as elevadas temperaturas que estamos a ter en nada están a axudar as uvas a cadar os niveis óptimos de grao e acidez. O peor, a botrite, que ameaza con mermar unha colleita que xa viña curta. A verdade que as viñas están soportando xa o que non se pode soportar, non? A uva estaba prácticamente case lista, faltaba un pouquiño. Esa semaniña nos viña estupendo para que o grado subira, baixara a acidez. En cambio, pois, veo todo en contra, non? A meteoroloxía xogou unha vez máis unha mala pasada aos viticultores de Rías Baixas e se xa foran responsable dunha campaña máis que difícil, agora está coroándoa. A chuvia e as temperaturas elevadas desta semana non só non están axudando as uvas a cadar o equilibrio de grao e acidez desexados, senón que están a favorecer o callado da botrite. O grado estaba en 11,5, 11, incluso algunhas máis baixas, dependendo das parcelas, non? Pero andábamos aí, 11,5, 11, 11,3, estábamos así. Eu creo que ahora mesmo pues, estaremos en 11 e non ten trazas de que vai a subir máis, o sea que toda esta agua que está recibindo a planta no suelo nada vai a eliminar facilmente, o sea, aínda que o viño este seco, a planta vai ter agua abaixo, o cual eso vai costar moito, se non ven norte continuo para que concentre azúcares, vai ser moi difícil que o grado vaya a pasar de 11,5 ou 12. Porque ese é o efecto da auga, dilúe os azúcares da planta e non lle permite subir o grao. Suso Paz advirte que este ano máis probable é que na DEO se colleiten uvas de grao baixo, en torno a eses 11 graus, posto que dificilmente se poderá agardar os días precisos para que culmine a maduración. Se non chove, o que podemos ir sacando uva, pero que esperar a que volver a recuperar grado, pois eso mesmo fan falta 15 ou 20 días de tempo seco, o cual non sei se teremos ese tempo tal e como a uva está ahora mesmo con algo de botritis, arrastrando os problemas xa de millo que tuvemos, etc. Non sei hasta que punto se pode esperar 20 ou 15 días, o cual vamos ter que recoller a uva pois, con 11 grados
mínimo tira para diante, senón vaise pudrir toda a uva. A consecuencia de colleitar acios con grao baixo é que sairán viños máis ácidos, coa consecuente perda de calidade. A ver, non é que sea malo coller o viño con pouco grado, que está en a calidade aromática, pois mellor incluso. O problema é a acidez que temos, que haberá que corrixila, entonces eso pois sempre merma un pouquiño a calidade do viño. A ver, non é igual coller un viño equilibrado de acidez e grado que ter que baixar esa acidez. Suso Paz é partidario de iniciar a vendima segundo previsto entre o luns e o martes da próxima semana. Eu empezaría a vendimiar e según os días melloras, pois iría mellorando a miña uva. Agora, esperar todo e despois que va a chover, pois non é fácil. Igual, eu se vai bo tempo vendimiaría e según paso o tempo, pois vou calculando e podo esperar un día máis, saltar un día e ir recollendo. O sea, podía frenar a recollida se o tempo ven a ben. Pero como non se sabe seguro, pois casi é mellor ir recollendo e se o tempo ves que ven claro, podes ir ralentizando a recollida para ir mellorando a uva. Pero esperar todo a que o tempo mellore creo que é un pouco complicado. Vendima na que se elevarán os custos económicos e de tempo investido, xa que haberá moito que escoller nos acios. A botrytis creo que ainda non se ve. Eu creo que había algunha por aí, entonces ahora con esta agua seguramente se está incubando, está se multiplicando e seguramente en pouco tempo, pois, se había unha uva vai haber 5 e tal. Iso conleva pois, que eleva moito máis os costos de vendimia, porque hai que limpiar toda esa uva, etcétera, etcétera. Sempre pasa igual, cando é un ano de pouca uva, sempre malo e é costoso para ter poucas uvas. Pois é complicado, así temos un ano complicado en Rías Baixas. No actual estado vexetativo da vide e dadas as condicións climatolóxicas, é recomendable tratar o mildeu cun fungicida penetrante e de contacto. Tamén protexer contra o idio cun fungicida sistémico e estar atentos a posibles ataques de mosquito verde e polilla do acio. Ademais, no momento do peche do acio, debemos protexelo contra a botrite cun fungicida específico. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. Luns ou martes da próxima semana seguen a ser os días previstos para o inicio da vendima en Rías Baixas, aínda que hai algunhas pequenas adegas na zona do Salnés como Casa da Barca, que xa colleitaron algunhas uvas en pequenas parcelas para facer os pés de cuba. O seu temor, o mesmo que o resto dos viticultores, que a botrite estrague unha colleita que viña boa. En Casa da Barca manteñen as previsións de inicio da vendima como a meirande parte dos viticultores do Salnés cara o próximo luns ou martes. Neses días realizarán o groso da colleita, aínda que para elaborar os pés de cuba xa vendimaron o pasado sábado os froitos dunha parcela na que as uvas rexistraban os niveis óptimos de grao e acidez. Hai temor a que as chuvias desta semana estraguen unha colleita que chegou a setembro en perfecto estado sanitario. As labores de esfollado, desnetado e a continua observación das 4 hectáreas de viñedos que posúen fixeron o posible. Houbo varios inicios de plaga tanto de mildium como de oidium. O que a día de hoxe a campaña a produción está salvada, non lle afectou, pero requireu moitísimo un costo, non só costo económico, sino un costo de man de obra, porque nos, ademais de estar esperando aos plazos de tratamentos, o que facemos é un seguimento das viñas. Entonces, traballamos moitísimo en desnietar ao principio, esfollar a continuación, poda en verde entre medias, co cual iso fai que a uva este máis aereada, máis controlada, e o que intentamos, porque ademais estamos cunha produción integrada para evitar o máximo posible de fitosanitarios, e entonces iso que nos permiteu foi, aunque sí con moitísimo traballo, ir controlando o estado fitosanitario. Calculan que a colleita deste ano roldará os 20.000, 25.000 kilos, un 10% menos que o ano pasado, pero non por perdas ocasionadas polas pragas, senón porque xa naceu menos uva. Hoxe por hoxe non temos algo de merma, pero pola produción en sí, que xa non era a mesma do ano pasado, pero non hai ningún tipo de incidencia de mildio nin de oidium. O que sí, que como siga chovendo, estamos detectando que pode empezar agora botritis, pero porque xa o viño está cumplido, está maduro, chegou o momento da recta final que é a recollida.
A adega Casa da Barca ten unha capacidade de produción de ata 60.000 litros, pero o seu nivel de elaboración real sitúase en torno aos 35.000, cantidade que por agora consideran suficiente para abastecer o seu mercado coas dúas marcas que comercializan, Albariño Casa da Barca, o buque insignia, e Quintela da Barca. Son viños que notase moitísimo a influencia atlántica debido ao lugar onde estamos. Nos estamos no Valle do Salnés, os nosos terrenos están, a maior parte deles, no Valle do Salnés, moitos deles incluso regados polo río Umia, entón, eso imprime carácter, co cual é transmitido o viño. Os nosos son uns viños estruturados, cunha acidez equilibrada, son golosos, cunha fase visual cun amarillo brillante e con moitas notas de aromáticas de fruta, frutos frescos. Son viños moi golosos, estruturados, redondos. Quintela da Barca e o Rías Baixas que máis lles demandan na actualidade en restauración e tendas especializadas. O Casa da Barca ten maior acollida no mercado local e galego. En canto a exportación, polo momento non traballan. A nosa produción, como é unha produción moderada e limitada, estamos en torno aos 30.000 litros, unhas 40.000 botellas, pois non temos capacidade como para exportar. Entón, a nosa produción está comercializada sobre un 40% aproximadamente a nivel gallego, a nivel na Comunidade Económica de Galicia. E un 30% se comercializa cara ao norte de España, Barcelona e Andalucía. E o restante aquí nas visitas de bodega e logo sitios resto de España esporádico en outros sitios. Visitas ás que están moi habituados, xa que Casa da Barca forma parte da Ruta do Viño Rías Baixas dende o seu nacemento. Nos estamos no proxecto da Ruta do Viño Rías Baixas dende un principio, dende que se creou a Ruta do Viño. De feito, cada vez que hai un proxecto novo, a bodega Casa da Barca se implica, porque reunimos tanto as normas de calidad que se exixen, como calquer outro parámetro que exixe o proxecto, en este caso, da Ruta do Viño. Co cual, o visitante, en canto chega aquí á bodega Casa da Barca, lle gusta o entorno, que é un entorno apacible, agradable, diferente a unha empresa máis grande, con instalacións máis grandes, isto é máis acolledor, máis amigable. Gustalle degustar o viño debaixo das viñas, dar un paseo, probar as uvas, velas cando están crecendo. E o que si notamos é que nos de luns a sábado temos visitas constantes, sexan da ruta, non sexan da ruta. Estamos abertos todos os días, incluso os domingos, previa cita, tamén estamos abertos ao consumidor final. Visitantes que quedan moi satisfeitos coa atención recibida, cando menos así o refliten os cuestionarios que cobren tras as visitas, nos que Casa da Barca obtén sempre das maiores puntuacións, o perfil do enoturista do máis variado en función da época do ano. Durante o verano hai moita xente estranxeira, pero durante outoño, primavera, inverno é máis xente da zona, de Galicia e de España. Pois pasan ou ven uns catálogos ou díticos tanto da ruta como nas oficinas de turismo, en algún sitio onde encontren a nosa información e se acercan a visitarnos. E moitos pasan por a carretera, ven o cartel e entran. Non saben o que hai aquí, porque desde fora non se sabe o que hai aquí dentro. Entón, unha vez que entran no entorno, aí xa quedan nun entorno agradable, charlan, son familias, suelen ser familias, turistas que van de paso, fan rutas de sendeirismo, estamos moi preto de calquer ruta de sendeirismo, co cual se acercan aquí a tomar un viño ao inicio, no medio da ruta. Estamos nun enclave que se poden, é moi fácil chegar aquí. Ademais, o noso lema, precisamente porque non solemos facer demasiada publicidade, a publicidade non la están facendo a nos os nosos propios visitantes, os nosos propios clientes, con esa fidelización. O noso lema é acércate, ven a descubrirnos,
disfrutarás e repetirás. Si nos descubres, repites, eso seguro. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón YesClip, todo para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, solucionao con Fertimón YesClip. Se o recomendas o Haga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Consello Regulador de Rías Baixas e Deputación de Pontevedra buscan unha nova imaxe para os escumosos. Esta será unha das noticias que lles ofrecemos hoxe na sección das breves. Segundo as estimacións das denominacións de orixe galegas, Galicia recollerá este ano máis de 42 millóns de kilos de uva, uns 15 millóns menos que a pasada campaña. A baixada débese sobre todo ás perdas de colleita que rexistran Rías Baixas, próximas ao 30% con respecto ao ano pasado. Valdeorras foi a primeira de o en iniciar a vendima o pasado 24 de agosto. Prevén achegarse aos 6 millóns de kilos, un e medio máis que no 2013. No Ribeiro tamén prevén aumentar a colleita este ano en case 2 millóns de kilos, roldando os 14-15. En torno aos 2,5, 3 quedarán en Monterrey, segundo as estimacións do seu Consello Regulador, mentres que na Ribeira Sacra manteránse na liña do ano pasado, cando recolleron 4,7 millóns de kilos de uva. Segundo datos do Observatorio Español do Mercado do Viño, o sector vinícola francés está preocupado pola perda de competitividade dos seus produtos en relación aos elaborados en España e Italia, sobre todo nos segmentos de entrada de gama. O Observatorio apunta tamén unha caída nas exportacións francesas no primeiro semestre deste ano, sobre todo en valor. O prezo medio reduciuse en 23 céntimos de euro por litro. A caída das vendas no exterior é especialmente notable no caso do viño envasado, que se reduciu en máis dun 11% debido sobre todo ao desplome de Reino Unido, que comprou máis barato e non aumentou o volume importado. Consello Regulador da DO Rías Baixas e Deputación de Pontevedra convocan un concurso de ideas para topar un novo nome e unha imaxe que identifique os escumosos da denominación. A iniciativa xorde da necesidade de dispoñer dunha nomenclatura que simbolice a procedencia, os matices e o carácter destas elaboracións, cada vez máis producidas polas adegas de Rías Baixas. A convocatoria está aberta a todo tipo de público. Deberá presentarse unha proposta por aspirante e o seleccionado farase cun premio de 5.000 euros. Hai un mes de prazo para participar. Os traballos deberán entregarse no Rexistro Xeral da Deputación. Pechamos hoxe o programa como iniciamos, moi pendentes de como vai evolucionando a meteoroloxía para seguir a pé de campo os traballos de vendima. Ofreceremos yo todo o vindeiro xoves. Ata entón, pasen moi boa semana. Dinalizar é divino. Dinalizar é protexer a viña do idio con Dinali, dunha forma consistente, completa, robusta e adaptable. Dinali é un antioidio único, preventivo e curativo para a protección de follas e acios cunha gran resistencia ao lavado. Dinali ten unha formulación baseada nun produto natural e biodegradable que non presenta clasificación toxicolóxica e é moi seguro para o operario e o medio ambiente. Dinali é divino. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia.
Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fertimón, en colaboración con IQV, o fabricante máis importante de funxicidas en base a cobre, pon a súa disposición Cupertine Super. Cupertine Super para o control do mildeu na viña. Curte o racimo facendo unha barreira física que evita a entrada da podredume. Cupertine Super, o sulfato de cobre que non se lava. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.